Que pasa con vosotros? Bueno, boas tardes, noite, sede benvidos no nome do Ateneo a este acto con Albino Prada para falar, no que ímos falar de China, ¿no? Antes de comenzar, quería propoñervos que fixéramos, que nos juntáramos todos para pensar un minuto en Gaza, pode ser, e que fixéramos de pé, se pode ser. Se alguén non pode, non se levante, Gracias. Bueno, para todas e todos os aquí presentes, China é hoxe unha protagonista de primeiro orden na escena mundial e na configuración do presente. Por lo tanto, é importante que coñezamos, porque hai bastante desinformación, que teñamos datos e teñamos análisis críticos fiables para poder cada un de nós facerse unha idea do que sucede e do que pode suceder en relación ao aumento do peso de China no mundo, non? Para iso, convidamos para falar a Albino, que é un especialista neste tema, sobre o que ten publicado dos libros. Albino é como sabedes, un home moi prestixioso e moi coñecido, e, polo tanto, en principio non fai falta presentalo. Pero, bueno, eu vou a dar uns datos para refrescar a memoria de algúns datos da súa trayectoria, pouca cousa. Albino é doctor en Ciencias Económicas e foi o eres profesor da Universidade de Vigo. Sí, bueno, pois foi profesor da Universidade de Vigo hai pouco. Ten unha moi extensa obra que ten como temas principais tanto análise sobre a situación e a problemática galega, como sobre a economía, as crisis e as propostas que hai da situación a nivel económico xeral, non? Algúns destes libros son tantos que non vou a citar máis, que a última das súas trilogías, que os digo, son 3 libros que se titulan Riqueza Nacional e Bienestar Social, máis desenvolvemento con menos crecemento. O segundo libro é Traballo e Capital no século XXI, e por último Sociedade de Mercado ou Sociedade de Gente. Bueno, estes son as últimas publicacións que ten antes dos libros estes sobre China. É colaborador habitual en diarios e tamén en revistas, entre outras Tempos, Nós, A Voz, etc. E tamén, bueno, revistas especializadas, algunas delas, tanto nacionais como estranxeiras. É membro do Consello Económico e Social de Galicia e do Consello da Cultura Galega. E xa remato, dicindo que o seu compromiso social e pola creación dunha sociedade decente levaba a participar en
organizacións como ATAC, por exemplo, no que está no seu Consello de Investigación e que ten Consello Científico, no que acaba de publicar, por certo, un artículo outro día titulado Mucho crecimiento económico, no tanto desarrollo social. Tamén é parte, membro de ECOVAS, que, como sabedes, é unha organización das 3 universidades galegas que traballan en diversos temas, pero moi especialmente en cuestións de sostenibilidade. Hoxe temos a honra de presentar o seu último libro, que é este, El regreso de China a la globalización imposible, que se alguén está interesado no mercado, o temos aí na mesa, non? Este libro é como unha segunda parte de outro cuya subtítulo era Chimérica o telón digital. Bueno, a conversa sobre este libro permitirá-nos profundizar no coñecemento de realidade chinesa, non? Para facer máis fluida o acto, tanto Emilio como eu comezaremos facéndolle unhas preguntas alternativamente e a continuación abriremos o debate a todo o público. A primeira cuestión, que xa empezamos. Vale. Antes de empezar, boas tardes, gracias a todos e a todas por estar hoxe aquí. Antes de empezar coa ronda de cuestións que a estes dous lectores privilexiados que teñen o libro desde hai un par de meses se lles ocurriron 5 preguntas a cada un, e o único que fixen foi ordenalas nunha secuencia que me parecía lógica, e a conversa vai estar en principio centrada nesas preguntas e logo no que a vos se vos ocurra, non? En calquer caso, claro, antes eu teño que decir algo como autor do libro, non? Algo xa dixo Rosa. Este libro é unha segunda edición dunha primeira edición que tuvo, digamos, unha distribución fatal, moi mala, non? E hai 4 anos, non? E entón o que fixen foi, aproveitando ese fracaso editorial, digamos, de distribución, foi actualizalo, milloralo, completalo, porque, claro, 4 anos na vida e no contexto internacional para China é moito tempo, non? Abonde con decir que integra todo o que pasou co COVID e as consecuencias da COVID a nivel global, de maneira que, e logo todos os conflictos armados que estamos vendo que sobreviviron a partir nos últimos 2-3 anos, non? De maneira que era imprescindible completar e actualizar todo o material empírico e todo o que sucede, non? China está continuamente, de maneira constante, sendo actualidade, xerando actualidade, lles guste ou non lles guste, isto é así, e, polo tanto, ter un mapa global de isto é o que eu pretendín facer. Non sei se o conseguín, non é fácil. Non é fácil porque China é un país gigantesco, China está presente en moitos asuntos moi diversos e moi heteroxéneos da vida social, económica e política internacional. E eu, como cheguei a facer aquel primeiro libro, pois recordo isto brevemente, non? Eu dime de conta de que nos últimos 3-4 ensaios que tiña escrito, pois, hoxe é moi fácil contar isto, non? Se tengo un PDF dos libros, dime de conta de que estaba citando moito máis a China, máis de 200 veces nos últimos 4 ensaios, que os propios Estados Unidos. De maneira que dixen, caramba, aquí algo está pasando, algo está emerxendo. Non só me pasaba isto a min, eu empecé a revisar literatura e ven que moitos autores de renome, pois o mellor seguían sin considerar China como un axente principal no contexto internacional, e era paradóxico, porque polo demais tiñan un bo diagnóstico de todo o demais, pero China como se non existira, non? Ahora isto é máis difícil xa de supoñer e de entender, non? Entón, dixen, caramba, pois vas a ter que intentar facer un esforzo a ver por que sale tanto China en todo o que tú produces, razonas ou entendes, non? E animeime ao ver que sencillamente nas bibliotecas e nas librerías eu non podía atopar un material, un libro que me axudase a ter isto que
eu necesitaba ter respecto dun axente económico mundial que hoxe é imposible esquivar, é imposible non ter unha opinión. Xa sea aquí empezan os líos, non? Xenófobo, aqueles que, mellor, en Estados Unidos hai moitos destes, non? Que ven en China todos os problemas propios, xa sea un xenófilo, é dicir, un elemento que en China ve todas as maravillas habidas e por haber posibles que se podan esperar. En calquer caso, eu que tampouco son un sinólogo, é dicir, eu non son un experto, un tipo que leve toda a vida estudiando. Outro día tuve unha conversa con Xulio Ríos. Xulio Ríos sí é un sinólogo, pero non é o meu caso, non? De maneira que eu intento facer un material que non é tampouco de tan fácil lectura como dice Antón Costas na solapa, pero bueno, que sí, que se pode ler e pode cubrir no millor razonablemente este obxectivo, non? Si eu penso agora no meu libro anterior, Galicia, está aí tamén algún exemplar, Galicia, un país desnortado e minguante, que tamén presentara no Ateneo, pois certamente pasei de un país moi pequeno a un país gigantesco. Pero ademais hai un cambio fundamental, e isto xa é empezar a entrar en materia. China non está nin desnortada nin é un país minguante, en absoluto. Respecto do título, por si acaso, as persoas que lles extraña, non? Porque eu teño a sensación de que o primeiro editor meu creeu que isto era un libro de viaxes, non? Regreso de China, non, o regreso de China non é que eu viñera de China de facer unha viaxe, conte ahora o que vin, non? O regreso de China quere decir, e esa é a primeira parte do libro, que China foi unha potencia económica, tecnolóxica e social, a principal potencia económica, social e tecnolóxica á altura do século XV, e que agora está recuperando esa posición, nada máis que unha posición que xa tuvo, pero cunha diferencia fundamental. China acabou aquela primeira presencia estelar no orden internacional, replegándose hacia sí mesma, olvidándose de todo o mundo exterior, e hoxe China xa non pode facer eso. Hoxe China necesariamente ten que estar integrada de algún xeito no conxunto da economía mundial. Por eso o regreso de China, esta é a idea. Por que agora, nesta segunda edición, globalización imposible? Pois isto obedece, e isto tamén é crucial, é importante telo moi presente sempre, porque o obxectivo número 1 do proceso de cambio social en China desde os anos 50 do século pasado, é dicir, desde a revolución de Mao, o obxectivo principal é a soberanía nacional. E hoxe, no ano 2024, 2025, máis que nunca, manter, defender e controlar a soberanía nacional é imposible sin definirse en asuntos chave, cruciais, en relación aos Estados Unidos. Isto explico na terceira parte. Noutras palabras, por decilo sempre simplificando moito, cousas que non son tan simples, non? Que hoxe o vínculo entre tecnoloxía digital, inteligencia artificial, big data, etc., o vínculo entre todo isto e soberanía nacional está nun primeiro plano global e provocan, polo tanto, unha globalización uniforme imposible. Cada quen ten que intentar defender un espacio tecnolóxico propio si quere ter un espacio de soberanía nacional propio. E isto era o que eu quería de entrada decir, para que ora, pois, Rosa, empeces, digamos, ca túa primeira cuestión e así vayamos xa co previsto, non? Nada, simplemente decir que o libro aconsello lerlo. Eu era profano. Este home chamoume por cuarta vez para que acompañe na presentación do libro, e eu de China sabía
pues, imagino que sabedes a maioría de vos, os xornais, os xornais e as conversas, algún libriño de cando en vez, que non hai moito. E, bueno, a sorte de haber coñecido a Xulio Ríos no seu momento, é un fillo que estuvo por China. Pero pouco máis. E claro, teño que estar aquí, leín o libro, pero para ele o libro non é o que di Antón Costas, que é unha prosa amena, ainda que moi interesante. Cuidado, ten 777 citas de máis de 300 autores. Hai unha historia dese país, aprofundiza na actualidade e atrévese, como en casi todos os traballos, a dar alternativas. Non sei se acertados ou non, veremos, pero así, por lo tanto, a miña aproximación é de a curiosidade como a que podes ter vos e que o fixo que viñades aquí. Non sou ningún especialista e faremos as preguntas que máis ou menos acordamos. Bueno, vamos a ver, xa de alguna maneira plantexaches alguna cuestión sobre a que eu iba a comentar, non? É dicir, a ignorancia grande que hai sobre China, sobre a realidade chinesa. China, como todo mundo sabe, é unha cultura milenaria, non podemos entrar a facer unha visión, porque eso xa nos levaría todo o tempo desta conversa, non? Pero si che pediría, comenzaría pedíndoche que nos fixeras unha visión global de o último período, quero dicir, desde a Revolución Rusa, desde 1949 ata agora, as etapas principais e os cambios máis importantes e significativos que ocurriron en China, non? Porque a imaxe que podemos ter é unha imaxe bastante fixa, bastante estática, mentras que China é unha sociedade complexa e moi cambiante, non? Entón, convén que podamos ter, ainda que sexa unhas pinceladas desta cuestión. E especialmente me parece interesante facer hincapié sobre a última etapa o actual presidente Xi Jinping, que, bueno, para algúns autores está representando, abre unha posibilidade de un cambio no sistema, hasta que punto isto é real e que sentido tería ese cambio. Bueno, pois telegráficamente eu distingo no ensaio, na primeira parte do ensaio, 50 páxinas, tampouco moi apretadas, eso sí, pero 50 páxinas, moi documentadas, como dice Emilio, espero que sí. Unha primeira etapa, que é a etapa que vai desde o ano 1950 ao ano 1975. Son os 25 anos de Mao Zedong, cun momento de inflexión importante que é a revolución cultural. Antes del, un teórico chino, Li Dazhao, tomou nota da experiencia bolchevique, da obra de Marx, e fará que Mao aposte por unha revolta de base rural contra o neocolonialismo e o fracaso das sucesivas revolucións burguesas que tienen lugar en China. En ese proceso consolidou o Exército de Liberación Popular e o Partido Comunista. Abrirá unha liña Mao de retos independentistas. A él tocarálle independizar o país da ocupación xaponesa, pero logo virá unha etapa seguinte donde terán que descartar tamén a influencia da Unión Soviética no ano 63, e agora están o facendo, non lles queda outra que facelo dos Estados Unidos, fundamentalmente desde o ano 2008. E esta é unha longa etapa, estes 25 anos, de desenvolvemento das forzas productivas, partindo dunha sociedade moi pobre, na altura en que eles collen China, a ir facendo que recuperen progresivamente capacidades productivas. E tamén de cobertura das necesidades sociais máis básicas. Eso tampouco se pode esquecer, fundamentalmente na etapa de Mao, as educativas e as sanitarias. E tamén, moi importante, de control demográfico, algo que lles vai a permitir, polo menos na seguinte etapa, aumentar vertixinosamente o PIB por habitante no contexto mundial.
A segunda etapa para min é a determinante, é a crucial. E aí o personaxe entre o ano 78 e o ano casi 2000 é Deng Xiaoping. Deng Xiaoping, como lle sucede tamén a Xi Jinping, non deixa de ser un damnificado pola revolución cultural de Mao. Foi unha persona que foi apartada absolutamente das esferas de poder na etapa da revolución cultural, pero que retorna para facer e abrir camiño coa conformidade de Mao, porque ao final Mao mandou ao exilio ao campo e logo recuperou unha apertura ao exterior que establece da man de Kissinger, unha incorporación da tecnoloxía e do capital productivo do exterior, como en aqueles momentos, nos anos 79 e 80, teorizaba Ernest Mandel, unha inxente dotación de infraestructuras empresariais e urbanas, e como resultado de todo isto a recuperación do PIB per cápita, dende ser a quinta parte a chegar a ser da metade da media mundial. Ainda son un país, acaban sendo un país non rico, pobre, pero avanzando vertixinosamente. Aquí o momento crítico é a revolta de Tiananmen, igual como fora no caso de Mao a revolución cultural. E xa na terceira etapa, entre o ano 2000 e o ano 2024, desembocamos no liderado de Xi Jinping, que vai ter tamén o seu momento de inflexión na pandemia do COVID. Aquí hai unha vertixinosa homologación coa media mundial no PIB por habitante. Ollo, non debemos olvidalo. Aínda así, estamos falando dun país que a media do seu PIB por habitante está no 30% dos Estados Unidos, o 30% dos Estados Unidos, e para facernos unha idea máis próxima, no 40% do PIB español, por debaixo da mitad. Pero tamén, con Xi Jinping, o país deixa de ser a fábrica do mundo, sin deixar de serlo, deixa de ser só eso, para ter unha autonomía e un liderado tecnolóxico cada vez de maior magnitud e xestionar ao mesmo tempo unha dependencia enerxética e alimentaria moi importante para a súa estrutura social e económica. E como dixen ao principio, para enfrontar un reto descomunal entre soberanía nacional e tecnoloxía. Tamén é certo que antes de Xi Jinping, Hu Jintao, o anterior líder, a altura do ano 2000-2012, xa nesta terceira etapa puxo en riba da mesa unha contradicción entre o crecemento cuantitativo no que tiñan moito éxito e o que les chaman desenvolvemento armonioso. É dicir, aspectos como a cuestión ambiental, como a cuestión da desigualdade, como a cuestión do benestar social, dos servicios públicos, no que eles detectaron que estaban perdendo completamente o norte, non? O que eu chamo, por lo tanto, unha sociedade decente é algo que eles son conscientes de que están tendo moitas debilidades a pesar de ter o éxito en crecemento económico, etc. Porque convinte saber que con eses niveis de ingresos tan baixos, sin embargo, China en estos momentos ten un nivel de desigualdade social equivalente ao que existe en Estados Unidos, moi superior á media da Unión Europea. É unha sociedade máis desigual que a Unión Europea, non? E certamente este é a sombra, é un reto, porque logo a mellor aparece máis veces, porque é moi difícil construir democracia e sociedade decente con desigualdade e con desigualdades rampantes. Non obstante, hai que reconocerlles, porque isto tamén é así, que foron quen de reducir de maneira drástica a porcentaxe de poboación en situación de pobreza extrema. As cousas tamén hai que relativizalas, e sobre todo nun país tan xigantesco como é o caso de China. Sí. Ben, Albinosa avanza en bastantes aspectos que creo que son esenciais de profundizar. De feito, cando te empezas a aproximar a realidade de China e os procesos últimos,
sorprendente un montón de cuestións que ni te imaginabas que podían existir. Algunhas apuntou, como esas desajustes de protección social, dese alonsamento a esa sociedade que él sempre alude como sociedade decente. Pero vou ler a pregunta que temos preparado para ir profundizando en algunhas cuestións. Desde Deng Xiaoping, China claramente apostou por apretar o acelerador dun desenvolvemento económico, abríndose ao mercado e á iniciativa privada, algo que sorprende, que lles permita xerar a suficiente riqueza para poderla redistribuir nunha fase posterior. Apostan primeiro a crear riqueza e despois redistribuirla. Esta orden de prioridade como encaixa nunha sociedade pretendidamente comunista? Como definiría Salvino? Como propio dun sistema económico dun Estado chamado socialista? Como un capitalismo de Estado, que así o chaman moitos autores, con características chinas, algúns incorporan, ou, máis ben, como un Estado híbrido. Para que, bueno, a pregunta era máis completa para que te expandas e non reproduzcamos as preguntas. En todo caso, faime pensar en como se xestionan as plusvalías nas empresas de propiedade estatal ou propiedade mixta e nas propiedades privadas. Hai distinta plusvalía. Como se xestiona ese incremento? Existen mecanismos institucionais que permitan unha redistribución nun xeito docente. E por último, como se relacionan, como é o entramado entre o sector productivo hexemónico estatal e o dinamismo que precisa o capital privado, que é a maior parte, e que contradición será. Resumindo, definir o actual sistema económico de China, como a caracterizas ti, como se xestionan as plusvalías nese sistema e como convive o sector productivo estatal e o privado. Bueno, Emilio, isto podíanos levar estar aquí hasta mañá e non daríamos abasto, pero eu como non podo someter a audiencia que non leo o libro a entrar en moitos detalles, pero sí vou a decir algunhas cousas moi básicas que por ao mellor no libro non están tan claras como as vou a decir agora, pero que creo que son digamos o mapa básico para poder movernos en todo o que tú acabas de decir, non? Se eu teño que falar de China e do seu sistema económico, eu teño que falar ao mesmo tempo de como é o noso, nós onde estamos, porque efectivamente ninguén duda, debería ter dúbidas de que vivimos en un país capitalista, xa sea España, xa sea Estados Unidos, o conxunto da Unión Europea, pero claro, faime falta engadir algo máis aí, non? E teño que simplificar, pero engado o seguinte: hai unha diferencia sustantiva entre o que eu entendo que é o capitalismo de Estado chino, liderado por un partido comunista, sin duda, sí, que non ten nada que ver con nada que teña que ver co socialismo, nada, por máis que, en fin, nos sinólogos como Xulio digan que sí, que eso está metido nun terreno do socialismo. Non, está no é un capitalismo do Estado, pero que se distingue en cuestións moi importantes do que eu denominaría nesta parte do mundo o capitalismo financeiro. No capitalismo financeiro, Estados Unidos ou no noso, as finanzas controlan o Estado. O sector financiero, bancario e financiero, os grandes grupos de investimento, controlan ao final o Estado e a xenda do Estado. Podemos pasarnos aquí o tempo que se queira e algún síntoma darei, non? E, na medida en que o consiguen, esos sectores controlan e fan que as rendas non salariais sexan máximas en eses países. Este é o sistema noso, con matices, con
melloras, con avances, con retrocesos e outros. No capitalismo de Estado de China, quen controla as finanzas é o partido Estado. Isto parece unha tontería, pero isto é serio, eh? Isto quere decir que no Banco de España non mandan os bancos privados, non? Isto quere decir que o Banco del Pueblo está controlado directamente polo Partido Comunista. E os bancos, o sistema de bancos de China están controlados polo Partido e polo Estado, non por grupos financeiros privados. E na medida en que isto é así, destinan o máximo da riqueza que se produce ao que chamamos os economistas a formación e acumulación de capital. Non, polo tanto, unha gran parte a súas rendas, os seus patrimonios, os seus beneficios, o seu crecemento, sino a acumulación de capital. Ben, no primeiro caso temos, por exemplo, un Obama obligado a rescatar Wall Street no ano 2008. E así o fixo. Non fai falta que sea Trump. Non, Obama rescata Wall Street no ano 2008. E hoxe temos a un Trump que non pode, así como así coa Reserva Federal. E menos con BlackRock ou con Vanguard Group. Tampouco. Na Unión Europea temos a un chanceler alemán que vende traballar en BlackRock, que é o grupo de investimento de Estados Unidos en Europa. E un escarba en Draghi ou en De Guindos e atopa as mismas conexións. Por decirlo moi brevemente, xa sei que non se pode simplificar tanto, en España cambiamos a Constitución en 24 horas por imposición do sistema financiero. Eu, ao contrario, a situación de China, chamolle capitalismo de Estado. Por certo, un calificativo que xa utilizara Samir Amin no ano 2014, e que no ano 2020 un Nobel que vai vir pronto por aquí, Branko Milanovic, chamao capitalismo político. Pero bueno, estamos falando aproximadamente do mismo, non? Falamos de capitalismo porque nos dous casos o sector empresarial privado ocupa máis do 70% dos traballadores. En España chega ao 80%, e temos, polo tanto, un 20% de emprego público, e en China o emprego público está un pouco por riba, 30%. O resto é todo traballo en empresas privadas capitalistas. Nos dous casos, o legislativo e o executivo están moi condicionados, por un lado, polas finanzas, e no outro caso, polo partido Estado. E sempre asumindo a subordinación dos traballadores. Un pode se pasmar, pero en China non hai liberdade sindical estricta, os dereitos sindicais brillan pola súa ausencia, a subordinación da clase traballadora china é moi alta, e de eso tamén sabemos moito por aquí, que lle pregunten a Yolanda Díez como é isto da subordinación dos traballadores no conxunto da economía española. Pero tamén é moi importante decir que o sector público en estes dous capitalismos, xa sea o financeiro ou xa sea o de Estado, ese sector que non é de mercado, nos vamos á sanidade e non temos que pagar un precio, e moito da rede do sistema educativo non temos que pagar un precio, non é de mercado, pero sí está xestionado con asalariados e coa lógica xerencial do capital. Non estamos, polo tanto, aínda neste sector público diante dun sector socialista. É un sector non de mercado, pero que ten asalariados subordinados. Pero claro, a diferencia é moi importante no que apuntaba hai un rato, porque, por exemplo, pode parecer cantidades pequenas, pero, por exemplo, os custos da débeda en España, que absorben fundamentalmente os agentes financeiros, non só, pero fundamentalmente os agentes financeiros, supoñían no ano 2023 un 3% do PIB. Isto é tanto como todo o que gastamos en I+D e en infraestructuras. Isto vai para os acreedores. No sistema chino non vai para os acreedores. No sistema chino permítelles duplicar os investimentos en estas dúas partidas, por exemplo.
Un último apunte sobre as diferencias que hai no que eu entendo que son dous sistemas, non? No momento actual, no momento da irrupción da inteligencia artificial, do Big Data, do digital, creo que este capitalismo de Estado pode ser máis disruptivo, pode ser moito máis, crear moita máis aceleración tecnolóxica e productiva, non menos invasivo da privacidade, que o capitalismo financeiro, porque nel non compiten grupos financeiros entre sí, por caso no sector tecnolóxico, no sector bancario. Pode haber un patrón único, que é o Estado, que marque cuáles son as follas de ruta para avanzar, non? E, polo tanto, si mantén un norte, ten capacidade e recursos para poder facelo, pero iso ten costes nos dous casos, nos dous capitalismos, no que chamaríamos unha sociedade decente, pero iso volveremos probablemente, non? A ver, a miña pregunta vai sobre os efectos da confrontación China-Estados Unidos. É dicir, a partir de 2008, hasta aí houve un tempo de o que se chama simbiose ou chimérica, non? No teu libro, pero a partir de 2008-2011 o enfrontamento está servido e, como xa sabedes, isto vai aumentando, non? E isto condiciona moito, por suposto, a axenda chinesa, non? Entón, van a surdir unha serie de organizacións como, por exemplo, a de Cooperación de Xangai, que se reuniu hai pouco e vamos falar dela, non? Ou tamén propostas como a da ruta e a Franxa e a ruta, non? Que, por lo que se ve, se tratase de, digamos, de alguma maneira, independizarse ou conseguir unha maior independencia respecto aos países europeos, Estados Unidos, etc. Bueno, o que quería preguntarche sobre isto é que nos fales un momentiño de estas novedades, digamos, que aparecen en China e a súa previsible evolución. E unha segunda cuestión que tamén depende do tema da confrontación é o tema da hexemonía, non? Parece que China nunca estuvo moi interesada por ser o hexemón, non? É dicir, o país que goberna o mundo. Pero as cousas se están pintando dunha maneira que, bueno, pues pode ser que acabemos tendo unha hexemonía chinesa. Este país máis ben tende a defender a multiplicidade de polos, non? Pero, bueno, en realidade, como xa señalaches antes, os chinos teñen como prioridades a súa soberanía e tamén a pervivencia do seu modelo político, non tanto o control dos outros estados, non? Entón, isto leva a falar de unha posible hexemonía máis blanda basada no diñeiro e deixando moita autonomía aos estados para que podan seguir os seus propios procesos, aínda incluso procesos que podrían ir no sentido de unha democracia real, non? Unha democracia decente, como ti dices con frecuencia, a pesar de que evidentemente o sistema político chinés ten pouco que ver con isto, non? É unha plutocracia autoritaria, máis ben. Entón, bueno, as dúas cuestións deixeche planteadas. Para resolver esta cuestión que me acabas de plantear, vexo obrigado a continuar brevemente co anterior, non? Que desemboco, prometo que desemboco no asunto, non? Eu creo que os dous sistemas, por máis que durante un tempo parecía que iban en simbiose chimérica e agora non teñen outra solución que ir por separado, dificultan claramente a construción dunha sociedade decente, porque concentran como dixen, a maior parte, unha boa parte da riqueza que se xenera en un 1% máis rico de multimillonarios, eso vémolo a grandísima escala nos Estados Unidos,
e concentran nun esforzo faraónico de crecemento da base productiva e das forzas productivas, unha parte xigantesca da riqueza no outro sistema. As cifras son a veces asombrosas, mentres que no caso dos Estados Unidos ou da Unión Europea só 20 de cada 100 unidades de riqueza anual se destinan a eso, a formación bruta de capital, un 20%. En China, a tasas medias nos últimos 20 anos son do 40%, é o doble. Entón, non queda máis remedio, polo tanto, que supoñer que se están deteriorando moito a capacidade de non só dos salarios directos dos traballadores e, polo tanto, do consumo interno e do crecemento envasado na demanda doméstica, que tamén, non, sino que tamén se están limitando moito a capacidade de ter unha rede sanitaria pública potente, como tampouco hai nos Estados Unidos, de ter un sistema educativo público potente, e en China tampouco esa é a situación, e que decir de un sistema de protección como poda ser o sistema público en España de pensións, non en Estados Unidos, claro está, que tampouco en China goza de boa saúde, non? Nin os salarios directos nin os salarios indirectos nos dous sistemas gozan de boa saúde. Por lo tanto, sociedade decente, a non ser que haxa cambios importantes nos Estados Unidos, moi improbables, dada a deriva actual, e en China, menos improbables. Eu aí xa non faría ningún tipo de aposta, porque en China cualquier proxecto e cualquier modificación vai a ser sempre algo de medio e longo prazo, en prazos de 10, 20 anos, e só fai falta efectivamente que aqueles que teñen esa plutocracia relativa que hai en China, esa xerontocracia, esa non perda a perspectiva de que ten que construir iso que les chaman unha sociedade armoniosa. Pero hai un risco, e eu non o quero obviar, e é que as galopantes desigualdades que hai en todas estas sociedades, incluída as nosas, en Estados Unidos e en China, impiden que de facto exista unha democracia efectiva nos dous ámbitos sociais, e desto, da relación entre democracia e igualdade, e é un tema para andar con pés de plomo, dedicolle un anexo final no libro para analizar como literatura de personas e de politólogos que non son nin marxistas, nin comunistas, sino liberais en moitos casos, o deterioro galopante que se está vendo nas nosas sociedades occidentais. E por último, algo moi importante na xenda da actualidade continua con China, non? Nas súas relacións comerciais co exterior, e o mellor logo volvemos sobre isto, non? Nun caso, o imperio declinante, digámoslo así, xoga ca hexemonía e ca subordinación militar. Non, cada vez estes argumentos están máis claros e están en riba da mesa, non? Sino que lle pregunten a Alemania de que vai o conto, non? E no outro, as relacións comerciais van no que se chama unha subordinación blanda. Pero nos dous modelos, e isto tamén é un tema largo de contar, lévannos cara a unha igualación a baixa global en cuestións de sociedade decente, en cuestións ambientais, en cuestións de dereitos laborais, en cuestións de remuneracións laborais, etc. De maneira que tanto o imperialismo e o hexemonismo declinante como esa subordinación blanda de China, que practica China, que non quere, manifesta que non quere interferir nas cuestións internas de ningún país co que manteña relacións, e ten relacións con países tremendamente problemáticos, vale? Favorece esa igualación a baixa. Tería que haber un modelo, a Unión Europea sería a posibilidade, ao mellor logo falamos deso, pero tería que haber un modelo alternativo de unhas relacións comerciais decentes no mundo.
país máis contaminante do mundo, que é o país que máis emite gases de efecto invernadoiro. Sin embargo, tamén desde hai pouco, desde a propia China, pois publicítanse de haber acadado uns niveis de contaminación e de emisión de gases semellantes aos dos países máis desenvolvidos. Aluden que é a base de un control da legislación sobre a cuestión e unha forte inversión en unha forte aposta sobre as enerxías renovables e tamén o desenvolvemento de un automóvil eléctrico. Eso é posible, é compatible con unha forte aceleración económica, avanzar na descontaminación, que sí, aparentemente aquelas imaxes daquelas boinas das grandes cidades en China parece que están desaparecendo. Non sei se en outras cidades máis intermedias ou máis do interior, porque é moi diferente o proceso o litoral ou interior. Bueno, vamos a ver, de novo, hai que simplificar, e hai que simplificar cos dous axentes un pouco extremos, non? Dende logo, se a disyuntiva é entre o negacionismo climático trumpista actual, do que eu chamei hai un momento imperio declinante, e o crecentismo vertixinoso de China, eu teño unha posición propia, non teño por que elexir ningunha das dúas cousas, e eu creo que hai que apostar, e teño razonado en outros ensaios, por menos crecemento económico, menos consumismo, con máis desenvolvemento social e, polo tanto, con máis desenvolvemento ambiental. E, polo tanto, fronte a eses dous esquemas. Pero, claro, hai un pero, e é un pero que os chinos, en fin, a veces unha asómbrase cando empeza a furgar na literatura e nos estudios e nos analistas. China ten un cerebro colectivo social dependente en boa medida do Partido Comunista gigantesco. Un pode atopar expertos chinos en casi calquera cousa que a literatura occidental en socioloxía, en ciencia política teña que, en calquer tema. E, polo tanto, nas cuestións ambientais tampouco están dormidos, son parvos, nin chegan a unha mesa de negociación indocumentados, non? E unha das cousas que saben, e sabe o calquera que non este intoxicado polo que chamo negacionismo climático ou polo imperio declinante, é que as emisións totais acumuladas de CO2 por habitante, entón estamos falando das que se producen entre o ano 1850 e o ano actual, o ano 2024. Esas emisións, que sin duda son as que provocan o actual colapso climático, quintuplican a ratio por habitante de Estados Unidos a que leva acumuladas China. 5 veces máis, así de sencillo. Claro, isto podría decir, chegar un chino a unha negociación, no, nos hasta que teñamos 5 veces como vos, pa que vamos a parar? Si vos o pudeste desfacer, por que nós non o vamos a poder facer? Estou convencido de que ese argumento non o van poñer así en riba da mesa, pero desde logo vanlle a decir, a calquera que lles veña a decir, que en estos momentos están tendo emisións por habitante superiores a media mundial. Claro que as teñen. Por lo tanto, estas emisións acumuladas en todo o proceso de crecemento económico nos últimos 150 anos levarían como criterio de xestión sensato a un decrecemento da pegada ecolóxica no norte e no noso consumismo. Xa se escribiu nos anos 70 no informe Meadows que o horizonte sensato era en aquel momento alcanzar a media de crecemento de ingresos de Portugal dos anos 80. Ese era o punto de equilibrio para o mundo rico global, e non fixemos máis que irnos alonxando del. Si non somos capaces de baixar hacia aí, e hai formas de baixar hacia aí, entón eles evidentemente desbotarían a media actual do norte como posible para o sur global, incluída China, polo tanto, porque China, sin duda, depende dos hidrocarburos
moitos deles importados, cada vez máis de hidrocarburos importados para o seu vector de consumo actual. Si nós nos movemos nesa dirección e eles asumen que movéndonos nesa dirección eles non teñen dereito a replicar o noso desastre, entón o modelo de mobilidade chinés ten que cambiar. Están dando pasos en esa dirección por falta de tecnoloxías, non é? Son en estos momentos líderes indiscutibles, por exemplo, en enerxía solar. Falta por ver si o rebufo do noso modelo de consumismo nos inflan a coches eléctricos utilitarios, que cada vez podamos facer máis kilómetros con eles e carguen as baterías antes, ou si eles e nós nos centramos en formas de transporte colectivo electrificado alimentado con enerxías renovables. Pero ese é un asunto máis de fondo. E isto mismo, esta mesma disyuntiva para o transporte aéreo, porque se China imita o nivel de kilómetros por habitante de viaxes aéreos que estamos facendo nós, e teñen en principio todo o dereito a poder facelo, e serán capaces de facer os avións, etc. E se facemos o mismo co transporte marítimo, colapsaríamos sin duda ninguna os mercados de hidrocarburos, tamén os de materiais críticos, non? Tanto para baterías como para a enerxía fotovoltaica, e polo tanto dispararíamos a crise climática, que é algo que dende logo no polo negacionista parece ser que xa se dá por absolutamente amortizado. Ou ben, o cual non deixa de ser tamén moi preocupante, pode ser un punto intermedio, suporía un crecemento descomunal da potencia nuclear instalada. En China están tamén neso, e evidentemente, se a cuestión é encher, cargar baterías de utilitarios, millóns e millóns e millóns de baterías cada vez máis, pois vamos a ter que aclararnos cuántas residuos nucleares queremos deixarlles ás generacións futuras, claro está. Pero bueno, o dilema eu creo que é mellor centrado así, para non creer que unos están ahora mismo sendo os malos da película e os outros ahora vamos a empezar a impartir doctrina, non? Qué intenso esto, ¿no? Bueno, un poquito más. Vamos a ver. Eu quería preguntarche. No se escoita. ¿Qué? Ah, pero lo apagué. Estamos intentando. Hola. Ahora se escoita. Bueno, unha das formas de penetración de China no mundo é a través do que se chama a inversión de capital no estranxeiro. China está comprando participacións en todos os países, tamén aquí. Por exemplo, hai empresas en Porriño que teñen xa moi importante capital chinés, non? Por exemplo, en Latinoamérica parece ser que unha gran parte das empresas e tal están tendo cada vez unha maior porcentaxe de capital. E esta é unha penetración silenciosa, e non inventaron os chinos nin é cousa de China, non? Solo, quero decir, isto fan todos os países capitalistas, non? Un exemplo, Israel, por exemplo, non? Que notamos os efectos deses capitais cando hai algún tipo de conflicto, porque non hai maneira de poñer de resolver as crisis, porque teñen moito poder económico nas empresas, non? Entón, bueno, a min isto venme cando no teu libro falas desto, a penetración de inversión de capital no estranxeiro, si habría alguna maneira, ou se os estados deberíamos de exixir aos cidadáns, mellor dito, maior transparencia e maior control de todo isto, porque senón vai chegar un momento que estemos nun país que un 80% é de capital foráneo, non? Digo eu, non sei, ou cabe ese risco. Bueno, eu non sei agora a dúda que me transmitiu un pouco Emilio, e se nos estamos enrollando. Eu tento ser sintético, pero é moi complicado ser máis sintético
toco son. Eu teño asistido a conferencias onde hai personas que ao cabo de unha hora me diron 2 ou 3 ideas. Eu intento ser o contrario, pero todo ten un límite, non? Entón, agora, fíjate que acabamos de resolver en 2 minutos a cuestión ambiental de China, pois menudo lío, non? Entón, e isto tampouco é moco de pavo, é dicir, isto é un asunto crucial, non? Falas da circulación de capital, das entradas ou das saídas de capital. Bueno, aquí o primeiro que teño que decir, porque hai obviedades, hai cosas que para min son obviedades, pero como tamén me teño que dirixir a personas que non leron o libro e ao mellor non teñen por que ter moitísima información sobre que carajo pasa con todo isto, entón teño que dicir, ollo, porque China ten unha capacidade de aforro, parece unha tontería, isto ten os seus costes internos, pero ten unha capacidade de aforro que lle permite non precisar que dende o exterior lle financiemos nada. A deuda pública, por exemplo, non? Mentres que eles son uns dos maiores financiadores da débeda pública dos Estados Unidos. Creo que ao mellor volvemos logo a falar algo desto, porque isto marca unha relación entre o imperio declinante e unha potencia emerxente, non? Isto é así, o sea, nadie os obliga, e é transparente, deciros, China ten, nas súas contas financieras, pois sabemos cuántos bonos do tesoro ten dos Estados Unidos, son cifras multimillonarias, non? Pero a relación non é inversa, China non necesita. No caso dos investimentos en compras ou en participacións de empresas, certamente hasta o ano 2000 eles foron sobre todo receptores de investimentos directos estranxeiros, receptores entusiasmados, desde que chega Kissinger e Lee, e a partir de aí, ahora ben, sempre en sectores non estratégicos, sempre en operacións controladas con intelixentes condicionamentos, empresas mixtas, cesións de tecnoloxía, etc. En definitiva, para facerse co capital industrial. A Comisión Estatal para a Supervisión e Administración de Activos, China, fixa 7 sectores estratégicos nos que, cita textual, o Estado debe ter absoluto control a través de empresas de propiedade estatal: armamento, carbón, petróleo, xeración e distribución de enerxía, navegación, aviación e telecomunicacións. Certo é que nos últimos 20 anos son crecentes emisores de inversións directas estranxeiras. Inversións que en ocasións atoparon barreiras de entrada en sectores estratégicos. O caso Unocal ou Río Tinto en Estados Unidos foilles prohibida a entrada. No caso de Armstrong, unha empresa de robótica en Alemania, foilles prohibida a entrada. Pero non se lles prohíbe a entrada, porque van co capital por diante, cas súas manifestas intencións, en sectores alimentarios ou industrias que se consideran non estratégicas. Efectivamente, temos exemplos aquí. Bueno, temos o máis cercano e o máis importante, Stellantis, donde o capital, donde o Estado chino ten unha participación a través do grupo anterior PSA. Censa, Rothman, Puentes e Calzadas, que empeza sendo cunha participación e acaba sendo 100%. Puentes e Calzadas que, se non me equivoco, acaba tendo unha parte da cuota de alugueiro que pagamos polo Conqueiro dentro dos presupuestos públicos da Xunta de Galicia. Algo, lácteos, etc. E tamén hai unha cuestión fundamental que esta fai énfasis moitos analistas máis expertos que eu nesto, como Dani Rodríguez, e é que eles limitaron sempre con moi bo criterio a circulación de capital a curto plazo e non estable. Capital que se denomina especulativo e que nas nosas áreas económicas circula libremente e non debería facer. En calquer caso, de todo o que acabo de decir, China é moi celosa en xeral da súa non dependencia do exterior. E isto a nadie lle debe parecer mal. E cando non lle queda outra que aturar esa dependencia, por exemplo, necesitan enerxía, hidrocarburos ou alimentos, cando non lle queda outra,
procura compensala con investimentos en infraestructuras nos países suministradores. Aí encaixa a iniciativa da Franxa e da Ruta e outras moitas iniciativas que calquera que viaxe polo mundo e vexa como se concretan os intereses chinos van por aí. De maneira que intenta compensalo así. Ou, de outra forma, amarrar esa dependencia co argumento non pequeno de que son un cliente xigantesco e bo pagador. E, por lo tanto, calquer economía no mundo que queira ter un cliente xigantesco e bo pagador, pois vai a ter que tomalos moi en serio. Eu creo que estas son as similitudes e as diferencias e algunhas das cousas das que deberíamos tomar nota, non? O mellor logo ao final, se se me pregunta algo xa de cara a que como vexo todo isto en relación a Galicia, eu creo que algunha cousa sí poderíamos tomar nota, sí. Sí, mira, voy a cambiar o estilo, procuraré. Voy a decir que algunhas das cuestións dentro do guión que eu ao ler o libro, pois, bueno, fixo pensar ou non había caído nelas, non? Sobre todo na fortaleza real de China. Unha delas é que China, desde hai tempo, pois atópase bastante a gusto con un, digamos, libre mercado mundial. Daí que non é baladí o subtítulo do libro, La globalización imposible, porque podía parecer que podía ser posible nese mercado liberalizado a nivel mundial, pero ahora ven Trump practica unha política proteccionista a base de aranceis. Hasta que punto pode isto hipotecar o futuro de China, o futuro do mundo. E incluso o seguinte, o tenedor máis importante da débeda de Estados Unidos é Xapón, con máis de billón con B de dólares. O segundo é China, con casi 750.000 millóns de dólares. Por lo tanto, o ten bastante agarrado. E así tamén en outros países. De tal maneira que si, cando se fala, no, Trump va a depreciar o dólar, se deprecia o dólar, debe menos a China. Como influye isto? E despois a dependencia que ten o mundo, non só pola cuestión financiera en moitos sitios, empezando por Estados Unidos, sino da dependencia tecnolóxica. Aquí en Estelantis vemos que de repente para esa producción por os microprocesadores, xa non por o ensamblarse de os montaxes desses aparellos electrónicos complexos, sino tamén os microchips imprescindibles en calquera tecnoloxía, e tamén o acceso ás terras raras e a outros produtos que eles van acadando en base a negociacións na extensión da ruta da seda e da França. É dicir, que o poder de China e a dependencia de China é tremendo. Daí os aranceis, a ruptura e o xogo que pode ter tamén Estados Unidos. Así é, Emilio. Isto, vamos a ver, Samir Amin é un teórico xa fallecido, que é experto, digamos, na globalización hasta o ano 2000, resumía, e creo que é un resumen, unha chuleta moi certera, as relacións de dependencia que establecen un imperio ou dous imperios, ou os que haxa, non? Co resto dos países ten 5 patas: unha dependencia tecnolóxica, unha dependencia financiera, unha dependencia en recursos naturais, unha dependencia en comunicacións e unha dependencia en armas de destrucción masiva. Con estas 5 bazas se construye o cesto dunha dependencia dun imperio. Ora ben, Ernest Mandel xa nos anos 70 recordaba isto,
falaba de que era posible que, co paso do tempo, o sistema capitalista a nivel global, que non lle quedaba outra que expandirse, como de facto se expandiu, a China incluída. Aquí fago un paréntesis porque senón olvídome desto e é importante. Expándese Kissinger cando abre a espita de China é porque os Estados Unidos naquela altura estaban absolutamente convencidos de que iban a conseguir que China fora un Xapón xigantesco, nada máis. Pero a criatura foiselles paulatinamente das mans. Xapón si está subordinado absolutamente á lógica do imperio norteamericano, pero con China isto non se escapou do control. Entón, Mandel dicía que o que podríamos estar é nunha competencia interimperialista entre poucas superpotencias. E aí estamos. Ademais, Mandel engadía, e isto será cada vez máis probable nos anos 70, na medida en que cada unha delas teña unha independencia financiera unha da outra. E evidentemente a emerxente ten independencia financiera, tú acabas de recordarlo. Sabemos que China non cedeu o control das finanzas, esa é a súa base en o seu capitalismo do Estado, tampouco en sectores estratégicos nin en recursos, foi construindo unha paulatina non dependencia no tecnolóxico e nas comunicacións. Aquí hai unha anécdota que eu leín e descubrín por parte de Deng Xiaoping, que é o artífice, como dixen ao principio. Deng Xiaoping nos anos 30, 40, agora non sei a data, chega a Francia, é un estudante, está facendo unhas prácticas, e visita a factoría de Billancourt da Renault. E Deng Xiaoping, desde ese momento, ten claro que o seu país, China, só será tomado en serio no conxunto do mundo se son capaces de facer ese tipo de cousas millor que o estaba facendo Renault en París en aquela altura. Este é o seu norte. Por lo tanto, cando Kissinger chega lá a decirles que vamos a empezar a traballar a lo loco en todo isto, ele é encantado. Pero ele ten un plan personal. Ele ten o plan personal de con eso garantizar a soberanía nacional do seu país, claro. De maneira que tampouco foi construindo esa non dependencia tecnolóxica en comunicacións, e desde logo tenas tamén en armas de destrucción masiva, porque teñen un arsenal nuclear disuasorio pequeno, pero suficiente como para xogar esa carta funesta no orden económico internacional. Están evitando ter a dependencia de ser xigantescos tenedores de bonos norteamericanos. Estánse dando conta do risco que ten o seu risco de impago ou de depreciación, non? Por lo tanto, estánse desfacendo en boa medida de esos títulos, e curiosamente o sistema financiero bancario da Unión Europea o que está sustituíndoos nese papel, un papel claramente dependente. E no caso crucial, absolutamente crucial, das tecnoloxías da información e comunicación, da IA, do Big Data, etc., a súa non dependencia pasa por barreiras de seguridade no software e en todo tipo de aplicacións do que aquí chamamos GAFAM ou Google, Amazon, Facebook, etc. Mesmo últimamente, por poñer un último exemplo, no caso extremadamente singular de Nvidia, a empresa taiwanesa norteamericana, Intel, Estados Unidos, nese caso, mesmo chegan a decidir, cando se lles dice, ahora xa podedes comprar os nosos millores placas e microprocesadores, non hai problema. Despois de un bloqueo que explica, por certo, a emerxencia de DeepSeek, da inteligencia artificial chinesa, despois dese bloqueo dícese, xa podedes comprar a última versión, o millor que temos, e néganse a compralo. Néganse a compralo porque pode situalos en riscos certos de vulnerabilidade estratégica, tecnolóxica, industrial ou de seguridade. Eu quedo parvo cando hai algúns anos, hai 10 anos ou así, leendo El País, dicen, o Partido Comunista Chino acaba de
decidir desinstalar todo el software occidental en sus redes informáticas públicas, todo que aquí alegremente Windows y etcétera, y logo Apple y todo eso, fuera, por razóns non só tecnolóxicas, sino de seguridade e de resiliencia. Dixen antes que son moi exquisitos en todo isto, que para o que compran non son tan exquisitos, non lles importan a calidade democrática e social dos seus clientes, sexa Israel ou sexa Irán, pero o que si é certo é que blindan os seus recursos de terras raras, por exemplo, en moitos minerais críticos, que son a cada paso máis imprescindibles. Este é o seu esquema, este é o seu xogo, e en algunhas cousas poderemos disentir, en outras cousas creo que teñen máis razón da que parece. Pero permite, sobre esta cuestión, que é bastante de actualidade, nestes últimos semanas, non meses, hai un debate en España forte sobre Huawei. Sí, Huawei, sobre sí. Huawei, Sí. o control dos datos, que salía de moi barato, parece máis eficaz que o Estado español, en parte, pois, botar a man desa empresa china, non exactamente estatal, pero cooperativista. Vale, o grito no ceo, porque podían esos datos estar en mans estranxeiras, e por lo tanto había que deixar os datos en mans de todas esas operadoras privadas, occidentais, pero privadas. Mirad que a disfunción tan enorme e a dependencia en que estamos en mans da privatización maior que te podes imaginar, e o control absoluto, e secuestrados por esa privatización. A outra é digamos, a estatalizada China. Bueno, brevemente, eu saí ao fío deste asunto concreto nunha última entrada na versión digital de Tempos, en Tempos Digital, e efectivamente non deixaba de manifestar a miña perplexidade porque un país como España, que en todas as súas redes de, técnicamente, a ver como está por aquí, porque creo que teñen por aquí o mapa, que se lle chama isto, porque aquí os nomes, nos proxectos hiperescalares de la Península Ibérica, os grandes centros de datos, o mapa publicado polo país, leo Meta, Microsoft, Google, Oracle, Kindle, IBM, Microsoft. Es decir, que un país que ten esta dependencia tecnolóxica letal, como tamén vimos en parte ca tecnoloxía israelí en a cuestión defensiva, ¿no? Que ten unha dependencia letal, que te poden apagar absolutamente todo, te poden deixar espido, ¿no? Este preocupado por Huawei, hombre, vale, enténdese, o sea, un pode ser xinófobo, decir, pues si, chino es malo. No, o grave problema de fondo é como a Unión Europea non é quen, tendo a capacidade, o tamaño e a dimensión, de ter un entorno tecnolóxico en todo isto que estamos falando propio, soberano e independente de calquera dos outros dous sistemas. Pero, amigo, volvo a decirlo lacónicamente, mentras Alemania teña o papel de subordinación que ten de facto co imperio norteamericano, vamos listos, ¿sí? Bueno, esa era mi pregunta. ¿Cuál? ¿A Unión Europea? Sí, a Unión Europea. Bueno, pero... Huawei, me parece mal. Bueno. Farei a miña última pregunta, que é un pouco que te apuntabas sobre a... Ahora? Sí, porque... Ahora sí. Bueno, se me repotea tamén a tecnoloxía. Sí. Bueno, nada, que únicamente a que te apuntabas sobre si podemos aprender ou si o crecemento chinés pode ensinarnos algo a nivel de Galicia, ¿no? Esta é a miña última cuestión. Pois sí, hombre, creo que é moi oportuno. Eu, en calquer caso, síntome mínimamente capacitado para conectar as dúas cousas, porque, bueno, o meu anterior libro fíxeno sobre eso, sobre un país desnortado e minguante,
que é Galicia, e se agora acabo de decir que estamos falando dun país que con todas as súas matices é un país que non está desnortado e que está tendo unha crecente importancia no orden internacional, pois o mellor paga a pena facer un mínimo exercicio de regresar aí, ainda que creo que Magis, tú ainda tiñas por aí alguna pregunta máis, pero bueno, creo que queda xa saltada, non? Bueno, Sí, pero bueno, vamos ao o sea, final. Non é cuestión de pregunta, é algo que tamén para mí foi descubrindo ao ler o libro como un observador curioso, e era ver o escaso a escasa porcentaxe de inversión en cuestión da asistencia social, do estado de bienestar nun país pretendidamente comunista. Unha sanidade privada, hai que pagala, un ensino intermedio, maioritariamente público, pero tamén privado, casi non existe a xubilación, o desemprego, os dereitos laborais, o dereito a información, a asociación de sindicatos, de creación libre de partidos, de manifestación, de folga, de control de vivenda, xa non digamos de cuestións de LGTBI, dos dereitos da muller, dos homosexuales, dos gays, etc. A pena de morte, a integridade física, eso nese país que, por outro lado, está tendo un desenvolvemento económico increíble, magnífico, pero con todo esto, e despois como se artella, porque eu, investigando, ben que na Asamblea Nacional Popular, un congreso de 3.000 persoas, hai 8 partidos, pero claro, hai 8 partidos, hasta liberais. Despois o sistema, como se elixen, pois empezan nas locais, e os representantes dos locais as regionais, e os representantes regionais aos estatais, pero non hai eleccións directas aos órganos superiores, sino van por representantes. E claro, un partido comunista de centos de millóns de persoas, ben estructurados, ben artellados, pero depois hai unha porcentaxe moi alta de xente que non ten dereito político ni participación política directa. Estes son os mundos curiosos que neste libro, que eu aconsello de verdade, porque este libro tiroume de escutar vídeos, ver outros libros e tal, porque plantea muitísimas cuestións, é moi sorprendente, verdad? Muitísimos datos, moita información moi ordenada, e con un apartado último moi curioso sobre propostas que non dá tempo de alternativa a democratizar ese país e o resto do mundo. Bueno, vou fiando as dúas preguntas. Eu sabía que este era un asunto que quedaba pendiente. En definitiva, queda pendiente e vai quedar pendiente durante décadas cando, na miña terminoloxía, cando se pode producir un cambio dunha sociedade decente que non é nin a sociedade norteamericana actual, nin o é a sociedade china actual, o capitalismo chino actual, nin o somos como deberamos no país no que vivimos en España. Como pasar dunha sociedade decente na que, para entendernos, basicamente se trata, aínda que isto é pecado mortal, hoxe, tal como están as cabezas, se trata da redistribución da riqueza, e como se pasa a un sistema socialista, donde o que estamos cambiando é o sistema de producción da riqueza. Remito ao apéndice que hai no libro. Hai pensadores liberais como John Rawls que teñen falado con moito criterio de como se debe producir unha redistribución do capital nas sociedades como a norteamericana. Tomás Piketty ten aportacións recentes valiosas en este sentido. E hai formas de avanzar no que é o cambio de produción e o cambio, digamos, da apropiación e de control do capital nas sociedades que teñan xa que partan dunha base dunha sociedade decente. Pero o reto é consolidar en algúns casos e abrir camiño a unha sociedade decente tanto no capitalismo financeiro como no capitalismo de Estado. Teño que decir que sobre isto os dirixentes chinos, que son a veces
algo oscuros nas súas maneira de falar, a veces non sabe un se están mareando a perdiz ou están dicindo algo sustantivo, pero tanto Mao como Deng Xiaoping teñen teorizado unha etapa de moi longa duración, pode que de 100 anos, eles falan así, sencillamente, previa a que sería a etapa socialista. Eles conciben un período de 100 anos previo ao que sería entrar, no estricto senso, nun sistema socialista. Para Mao, no ano 63, a cita textual, o socialismo sería imposible durante decenios e mesmo séculos. Supostamente ele estaba construindo eso, e ele é consciente de que a tarea que ten por diante ten moitos pasos previos que recorrer. Para Deng Xiaoping, a etapa primaria sería moi prolongada e podría levar 100 anos. Deng Xiaoping chega a decir que chegaremos ao socialismo dando un longo rodeo polo capitalismo. En eses dous capitalismos cun deterioro democrático crecente, o cual complica a construción dunha sociedade democrática igualitaria e que poda xestionar a redistribución da riqueza e do capital de maneira axeitada. En calquer caso, estamos falando de asuntos de moi longo recorrido e a axenda principal, afortunadamente para todos, é a mesma, na miña terminoloxía e no ensayo previo a estes, separarnos dunha sociedade de mercado e construir unha sociedade decente. Ora, a pregunta que facíase con isto remato, e a ver se queda tempo para algo que podantes decir, non? Galicia e China, pero podríame valer España e China, e podríame valer a Unión Europea e China, pero vou entrar en Galicia moi brevemente. Para empezar, vou facer unha cita, ler unha cita de un analista liberal, non socialista, non comunista, moi prestixioso, moi conocido nos ámbitos académicos, non? Dani Rodrik escribe sobre China, textual. China, leo en castelán que así estaba a cita. China lo ha hecho extremadamente bien con una heterodoxa combinación entre las fuerzas de mercado y el dirigismo estatal. Han reformado la gestión de su economía, pero siempre a su ritmo. Creo que el resto del mundo no tiene mucho que enseñar a los chinos sobre cómo deben gestionar su economía. Y tampoco hay razones por las cuales los líderes chinos deberían escuchar esos, entre comillas, consejos. Está pensando, en fin, en organizacións como o Fondo Monetario Internacional, en fin, OCDE, o Banco Mundial, etc. E é un moi prestixioso e reconocido analista de políticas económicas e da globalización no mundo occidental. Entón, se isto que dice Rodrik é certo, digo eu, en concreto, en Galicia, que lección poderíamos sacar? Eu vou utilizar, perdonándeme que use o falecemento recente desta persona, vou utilizar a anécdota seguinte. Eu creo que deberamos ser quen, en Galicia, de ter un control colectivo sobre as finanzas, modelo chino, e así de rebote facer o propio cos recursos enerxéticos do país, modelo chino. Curiosamente, isto que acabo de decir suporía superar os dous fracasos que no seu día pilotou José María Castellanos en Galicia. José María Castellanos, que fora un alto executivo de Inditex e que estuvera nestas dúas operacións. Non control dos recursos naturais, viron como Fenosa voou para Naturgy, incapaces de amarrar esa operación, xa non digo con capital público da Xunta ou do Estado, con capital privado. E o non control dos recursos financeiros tamén estuvo, curiosamente, no fiasco das caixas para a banca. E isto, claro, facelo ou non facelo ten moitas consecuencias, porque non me fai falta ir da China. Chégame con pensar que de facerlle caso a Rodrik, outros si lle están facendo a pequena escala caso a Rodrik, porque non co Estado
estrictamente, pero con dúas fundacións, la Caixa Naturgy, CaixaBank, Iberdrola, en dúas nacionalidades históricas en España, non por casualidade, en Cataluña e en Euskadi, toman cartas neste asunto concreto, en ter un certo control financeiro e un certo control de recursos enerxéticos. E estas serían boas razóns para deixar de estar desnortados, para ter un crecemento económico máis dinámico e máis sostible do que temos, e para deixar de ser unha sociedade minguante. Igual como digo isto, digo, porque acabo de recordalo, que para avanzar cara a unha sociedade decente, máis ben serían os chinos os que terían que tomar nota, que supoño que o están facendo a súa maneira, da nosa cobertura, e da cobertura que temos, a veces defectiva, pero moi superior, das necesidades básicas preferentes, non? Pero, Emilio, no que toca a un horizonte socialista, millor esperar antes a resolver todo isto, que non é moco de pavo como vimos, Así que, por min, quedaríamos aí. Unha sociedade poshumana. Así que, gracias por la atención. Aí, se vos animandes, alguén ten alguna curiosidade ou algún detalle, pois non sei como vamos de tempo, que hora é? As 9. Bueno, podemos estar algo, A ver, alguén se anima. A verdad que hai un montón de cuestiones. Nada, comentar que verdadeiramente me encantou o tema, a conferencia, o enfoque, comparar o libro. E son tantos os temas que é difícil meterlle dente e incluso sacar algunha pregunta. Me atrevo a pedirte o seguinte: cal pode ser o talón de Aquiles de China, e dado que en este momento os Estados Unidos pois son prácticamente, están ao nivel de enemigo tamén dos Estados Unidos, é dicir, pode colapsar isto, ten algún talón de Aquiles. Me refiro, por exemplo, e digo simplemente dúas cousas, pois, por exemplo, a rotura de China en partes, inda que aparentemente o teñen todos super controlado, o nivel de control. Pode incluso romper por as persoas, polo humanismo das persoas, que as persoas, o ser humano, estamos perdendo ser humanos en China, aparentemente, porque son como formigas que traballan según di o Partido Comunista, etcétera, etcétera, e en Estados Unidos parece que están tamén medio tolos, e aquí incluso donde o objetivo é a pasta e non vivimos como personas. Solo digo eso. A pregunta é cal é o talón de Aquiles que pode haber en China e en Estados Unidos. Vamos a ver, en todas as partes do mundo, incluída China, estamos en sociedades casi de polos sin cabeza, vale? É dicir, a capacidade que temos de reflexión, de análisis, de crítica e de alternativas é moi limitada. A capacidade de manipulación que hai por parte de redes sociais, de entes gigantescos de opinión é desconocida nas sociedades previas. A capacidade que ten a inteligencia artificial crecente de manipular, de gestionar, de buscar perfiles, de segmentar, de dosificar información e manipulación son inxentes, e polo tanto a resistencia dunha sociedade civil consciente, crítica
argumentada é moi valiosa e cada vez vai a ser máis valiosa e máis difícil de construir. Eu creo que no caso dos Estados Unidos, habendo sectores sociais que non están completamente embrutecidos, a situación de momento é moi preocupante, de que poden secundar e apoiar calquer tipo de dislate que aún se lle pode ocurrir, como estamos vendo día tras día. No caso de China, eu creo que está nunha fase que temos que situarnos como se dixésemos, claro, non é o mismo, non? Pero nos anos 60 aquí en Galicia, está aos 50, estábamos nun proceso de crecemento galopante tamén, de desarrollismo, que cambiou de arriba a baixo a nosa, de respecto dos nosos avós e os nosos pais, cambiou radicalmente a situación. Eles están nun proceso de acelerado tamén entrada no mundo do consumismo, teñen dereito aquelo de ter unha primeira lavadora, un primeiro televisor, un coche. Todo isto son cousas que en China, consumos básicos, que en China lle permiten ao sistema ter un recorrido ilusionante para grandes masas de poboación que ven que as súas expectativas, a pesar de estar nunha situación laboral e social moi dura, bueno, van conseguindo ese tipo de sortilegios, ese tipo de triquiñuelas, non? Por lo tanto, internamente eu vexo máis, non vexo graves problemas para que o Partido Comunista Chino perda a súa hexemonía si sigue mantendo e alimentando esas expectativas. Hai problemas, e pode haber problemas, non podemos entrar aquí en detalle, singularmente no sector inmobiliario, vaya se os hai tamén en España, hai problemas aí que poden reventar. Pero se hubiera que decir algo importante é China e o Partido Comunista Chino tomou nota con Deng Xiaoping no momento Tiananmen e a posterior de que teñen a moita xente traballando en que isto sea así, en que non lles pase o que lles pasou a Unión Soviética. Esa lección teñena moi aprendida. O sea, un proceso de desmoronamento do tipo que co concurso, en fin, das potencias occidentais se tuvo con Gorbachev e logo que veu, que ainda estamos pagando os seus resultados en Ucrania na actualidade, un proceso desa naturaleza en China é moi dificilmente imaginable. Por lo tanto, os problemas para China non poden vir tampouco, pasei bastante tempo en intentar decir que levan traballando moito ben en que non lles podan apagar o sistema económico por vía digital, están blindados en ese sentido, non os poden colocar en situación de chantaxe nuclear, non poden. Entón, o talón de Aquiles, bueno, eles saben que en estos momentos non é tanto que eles non podan seguir sendo unhos grandes vendedores polo mundo, que van a seguir sendo, porque boa parte do mundo vai a seguir comprando produtos que non teñen competencia en relación calidad-precio cada vez máis e máis e máis. Por lo tanto, como vendedores non creo que eles estén excesivamente preocupados, pero que sí pode causar problemas graves, dependendo de como se movan as fichas, son os problemas de abastecemento singularmente enerxético e de alimentos para China. China pode ter, se hai un estrangulamento das redes de aprovisionamento de hidrocarburos e de alimentos, pode ter dificultades sociais e económicas moi graves. E eles, por lo tanto, aí sí que van a tomar máis, incluso diría máis, non creo que haxa ningún problema, en fin, mellor non imaginarlo, é demasiado simple con Taiwán, pero ante eso sí que van a reaccionar. De que maneira? Bueno, eles han de ter, repito, polo pouco que sei e algo sei, van a ter un plan A, B, C, D, E e F, en cuanto teñan que
que enfrentarse a unha situación dese tipo. Eu creo que en ese caso, home, unha anécdota recente que non deixa de ser, para min foi extremadamente preocupante, é que fixadevos que ante o bombardeo, eu creo que non o soñei, o bombardeo de Irán, ou soñei, hubo un bombardeo de Irán, non? Ben, non, porque a veces non chega a ter claro se a realidad foi ou xa non foi, non? Ante o bombardeo de Irán, China estuvo calada, absolutamente. China é o principal, dos principales compradores de hidrocarburos de Irán. Ahora ben, en algúns sitios se debeu falar, eu non sei onde se falan esas cousas, de que non se toque ninguna refinería, non se toque ningún oleoducto, non se toque nada, porque mentras eso sea así, nos vamos a facer como que ao mellor non nos importa demasiado. Pero digamos que hai fronteiras de aprovisionamento que podrían ser moi letales e que podrían situar os conflictos comerciais a cara de perro e como conflictos bélicos a nivel mundial, sí. Sí, vale, eles intentan ter esas redes de aprovisionamento e contemporizar con calquer réximen político mentras se manteña eso, non? Pero se alguén bloqueara, por exemplo, o estreito de Malaca, bueno, entonces aí sí que iba a haber xa, aí non habría solución, aí habría un conflicto armado gordo, sí. O sea que estes escenarios están aí, pero pode parecer unha loucura, pero no Pentágono xogan con escenarios moito máis alucinantes, no Pentágono se desenvolve unha chamada, ocúpome deso na parte final do libro, chamada estrategia de contraforza, na que encaixa evidentemente ganar posicións hacia Rusia na fronteira de Ucrania, que consiste basicamente en ser capaces, isto é unha tolería, pero están en eso, ser capaces de destruir as armas atómicas do enemigo, sabemos en este caso a Rusia, antes de que o enemigo sea capaz de poñelas no aire. Isto necesita un despliegue de proximidade e ultra rápido. Ben, este tipo de escenarios son conocidos por todos os supostamente expertos en potenciais conflictos, non? E eso, dado como estamos nas mans que estamos, pois en calquer momento pódese soltar cualquier tuerca e salta todo pro aire. Para China é crucial, contestando a túa pregunta, que a súa rede, algo que non era crucial no século XV, que lles importaba nada o que pasaba no resto do mundo, eles eran os millores do mundo e salían por aí e decían aquí non temos nada que aprender, non nos interesa nada. En estes momentos eso xa non se poden permitir eso, e polo tanto supoño que o van a defender con modelo A, B, C, D, E e F, como faría calquera. Claro, se tú estás disposto a comprar e a pagar ben un recurso, por que che van a decir que tú non o podes comprar? Ou por que che van a bloquear as liñas de aprovisionamento? Se o vendedor cho quere vender. Eu creo que máis ben por aí podrían vir potenciais conflitos. Bueno, sentindo moito, temos que rematar. Xa foi o tempo. Moitas gracias. Gracias a todos. O libro ten un precio moi módico, 10 euros. Compensa, de verdad. Hai dous libros. Solo O de Galicia. viñeron moito, así que... Quedan dous. Bueno, eu quero...